Fermín axusta o casco do clan Breogán. Si pudiera unirme a ellos, mellor que mellor, ¿no? Javier Vistarroupas de Caetra Lucensium. Marcos aprende tácticas de defensa coa Cors. Prepáranse para as sesións de fotos do calendario 2020 de Raiolas. A Asociación de Pais e Nais de Persoas con Trastorno do Espectro Autista conta este ano coa chega de 14 asociacións de recreación histórica que participan no Ar de Lucus. Os primeiros anos foron deportistas, un ano fora solamente co Breogán e co Lugo, o ano seguinte foron clubs de toda a provincia, o ano pasado o teatro. Surxeu así entre os pais preguntando en que podría ser, pensouse no Ar de Lucus e, de verdade, tuveron unha moi boa acollida. Nós estamos aquí hoxe para colaborar con esta asociación de Raiolas, que é un proxecto moi importante para Lugo e para os pequenos, e desde logo pedírono e aquí estamos para axudarlles. Con elas, as asamblearias posou Iker, arroupado en todo momento pola súa irmá Aroa. Y vine a hacer la foto para el calendario con mi hermano. Y me hacía mucha ilusión porque llevo viendo desde muy pequeña el Ar de Lucus, ese desfile, y me encantaban esos vestidos. He sonreír en la foto y estoy muy feliz. Raúl fixo ás veces dun escribán na composición preparada por Pax Romana. Nos pareceu interesante pois que precisamente o rapaz Raúl, que fora un pouco protagonista da montaxe ou da fotografía, e pareceu-nos que ese era un punto para focalizar a atención. Son imaxes que ilustran unha realidade. Den dúas facetas, recaudar fondos e máis divulgar o que existe a asociación e dala a coñecer en toda a provincia. O calendario de Raiolas porase a venda ao prezo de 10 euros. Coa recadación farán fronte a parte do custe das terapias dos rapaces e, ademais, este ano maiores pois tamén necesitamos un pouquiño máis, que se está cas obras do centro de día, que toquemos madera, se intentarán acabar hacia final de ano e hai que pagar unha parte da obra que se realiza ali. o almanaque vai ter unha tirada de 800 exemplares.